Pois vou volver a presentar como os nenos pequenos cos dous apellidos. Son Silvia Ciallega Lorenzo, bueno, traballo neste museo e o mismo atraco perpetrou a mesma persona, esta vez na recepción, non nun pasillo, pero bueno. Toca falar de estereotipos e de etiquetas nos tempos que corren. Fíxate tú, non? Cambiou a cousa. Bueno, este relatorio gustaríame que fora máis que académico un espacio de reflexión. Quero que pensedes un pouquiño no que somos, no que fomos, en como iso condiciona a nosa forma de entender as cousas ou debería condicionala, non? Bueno, os que me coñecedes un pouquiño sabedes que o tema da emigración non só é un tema de estudio, para min é algo personal, forma parte do meu legado familiar realmente, e a min desde pequena me enseñaron que un sempre debe saber ou debe ser consciente de onde ven e que, bueno, digamos que renegar diso é como renegar dun mesmo, máis dos que nos precederon, non? Volvemos a estar onde estábamos, a historia é así, estamos nun momento de crise mundial, non? De crise sistémica, e volven a aparecer as mesmas cousas, realmente, non? Volven a aparecer as ideas de extrema dereita, volve a aparecer, digamos, a exaltación dos valores nacionais, o ataque ao diferente, ao outro, non? A xenofobia asociada á migración é un mensaxe máis doado, así de simple. Basta con ver un telexornal, non? Calquera que entre nas redes sociais pode ver como as opinións que se verten, pois, bueno, van todas neste sentido. Un dase conta do sinxelo que é doutrinar, non? Cando se ignora o pasado. Entonces vamos a intentar facer xustiza co noso presente a través do noso pasado. Creo moi necesario neste momento lembrar. A memoria colectiva é importante e non facerlle caso é traicionar a todos os que loitaron por esa crise de atrás, non? A diferencia da crise que hai agora é que nosotros non nos toque emigrar, ou polo menos non tanto, agora emigran outros. Pero vamos a ver como a cousa non é tan diferente. Así que, se vos parece, vamos a intentar facer un pouquiño de xustiza social ou xustiza con nosa memoria e vamos a dar un repaso á migración galega, a gran emigración galega que houbo entre 1880 e 1930. Se eu vos dixera agora que pensarades nunha imaxe desa emigración, cal sería? Que ideas vos veñen á cabeza? Esta, por exemplo. Non? Sí, pero a xente vaise, non? Ou esta. Esta é moi icónica, verdad? É do ano 57, pero bueno, podería valer, eu creo que é unha que ten moita xente na súa memoria, na súa retina. Textos. Rosalía, non? Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Esta é unha das míticas ou das máis significativas, non? Bueno, pois realmente Galicia é emigración. É así de simple, non nos podemos esquecer deso, mas o relato da emigración, digamos, que ao longo do tempo foise blanqueando, se queredes, ou manipulando en función dos intereses tamén. Non é algo definitorio. Eso quedou no noso imaginario. Realmente o que foi quedando foron estas imaxes. E a definición que se dá desa gran emigración pois foi a de un gran drama, unha gran epopea do pobo galego que fuxe da miseria, que fuxe dos caciques e da opresión de España. Esa é a imaxe que queda, máis ou menos é que todos tedes na cabeza, verdad? E parece que iso configurou os tópicos, sobre todo tamén de como nos ven, que parece que temos no ADN iso de emigrar, non? Marchamos porque temos que marchar, non? Hai un galego na lúa e por aí adiante. Bueno, máis ou menos a idea é a que nos define moitas veces se un nos ven desde fora, non? Así que, mentras vamos ir falando, quero que vayades tirando tamén da vosa memoria familiar, que seguro que algo de emigración hai en cada un de nosotros, vale? Bueno, vamos a intentar ir debullando esta, digamos, definición inicial do imaginario, vamos a ir intentando ver que realidade hai detrás desa definición, non? A ver, a emigración galega, por moito que pensemos que foi única, non foi un fito excepcional, vale? Forma parte da gran emigración europea que se produce coa crise finisecular
É que, atención, vamos falar de cifras, entre 1815 e 1930 emigraron de Europa 50 millóns de persoas. 50 millóns, que se dice rápido. A principios do século XIX, perdón, do século XX, había o 21% da población europea estaba fora de Europa. Pensad agora nos que veñen, a ver se é tanto drama como cando se foron os anteriores, non? Considérase o máis grande trasvase de poboación da humanidade, da civilización europea, non? Tamén se di desa gran emigración galega que foi a primeira. A ver, como dixo antes Carola, os galegos estamos presentes en América xa dende a colonización. Eso acelérase no século XVIII. Durante ese século XVIII vanse creando esas redes tan importantes, non, que despois van a permitir que se produce esa gran emigración, redes de información e redes de persoas. Cando se liberaliza en 1778 o comercio con América, os portos galegos son importantes puntos de saída, non? E tamén se facilita a través de políticas de liberalización da emigración, pásase da navegación a vela a navegación a vapor, con lo cual, máis barato e máis rápido, vale? Despois tamén temos que decir que, a emigración galega efectivamente nese tempo foi mayoritaria dentro da española. Calcúlase que emigraron máis de 2 millóns de persoas. 2 millóns de galegos, eso os que se contan, porque tamén había emigración ilegal. Vamos a ver que non hai boa emigración e mala emigración. É así, non? Neste caso, ao redor da emigración creáronse multitude de intereses económicos, é un negocio, non? Había falsificación documental, declaración de destinos falsos, embarque en portos estranxeiros, nosotros tiñémoslo fácil, íbamos a Portugal, non? Barcos clandestinos, tráfico de persoas. Falaba antes Carola da sustitución dos escravos negros por galegos. Había redes de prostitución creadas entre Galicia e América, que veremos logo, non? De feito, en 1859, un artigo daqui, da cidade de Lugo, falaba do tráfico de carne gallega en el Río de la Plata. Creo que é bastante claro, non? Despois, outro dos mitos, víamos agora este poema de Rosalía, podemos ver outro, non? Este vaise e aquel vaise, todos se van, Galicia queda sen homes que te poidan traballar. Fálase desa emigración de viúvas de vivos, non? A ver, a emigración galega, temos aquí outro tamén, perdón, que se me esquecía, tecín soi a miña tea, non? Sembrei soi o meu naval, soi a vou por leño ao monte, soi a vexo arder rolar. É dicir, falase dunha emigración eminentemente masculina, así foi o primeiro, pero nas primeiras 2 décadas do século XX xa se equilibraron un poquinho as cousas. Tamén, como decía Carola, xa o adiantou, si hai unha emigración de altas taxas de masculinidade, pero o grupo familiar, ao estar dividido, permitía que a comunicación fluíra, non había desarraigo, había intención de volver, non? De feito, hai altos índices de retorno. Vou volver a dar unhas cifras porque creo que son significativas. Segundo Beiras, entre 1917 e 1935 emigraron a América 482.627 galegos e retornaron 346.479. É dicir, a taxa de retorno é alta, vale? Tamén había unha emigración estacional ou anduliña. A ver, como decíamos, o camiño a América era coñecido e había máis viaxes dos que pensamos. Había xente que simplemente iba, por exemplo, á zafra do azúcar. Iba a gañar, para facer a casa, para comprar unha terra, para o que fora, e volvía. E xa está, non? A donde se concentrou, digamos, os emigrantes galegos? Fundamentalmente en 3 países, Cuba, Argentina e Brasil. Neste orde. A principios do século XX xa é a Argentina que ocupa o primeiro posto do ranking, non? Funciona, no caso galego, as cadeas migratorias, as redes migratorias. Que provoca iso? Iso vámoslo a ver? Pois que vayan aos mesmos sitios e que traballen nas mesmas cousas, o que afonda no estereotipo.
por que migramos os galegos, por que emigran ou non emigran os outros? Gran pregunta, non? Decía un personaxe de Neira Vilas: de quen fuxía? Non sei, poida que de min mesmo. Acontecelle a moita xente, aunque non todos se decaten. Aínda que o análise colectivo permítenos dar estes rasgos xerais, o que hai que pensar é que a emigración sigue sendo un feito individual. Hai tantas explicacións como migrantes, non? É así. Así e todo, pois, nesa definición inicial hai que falar de factores de expulsión, non? Tamén nos comentou Carola. Hai crise agraria, sí, a agricultura tradicional, o sistema caciquil, pois, permitía a proliferación do agro, non? É dicir, non había propietarios, e iso sumado a un período de crecemento demográfico, pois provoca unha crise de subsistencia, non? Tamén outra dos motivos que se esgrimen máis é a fuxida do servicio militar. Por iso eran homes novos, non? Que saían antes de que lles tocara ir a quintas. A ver, decía o Vicente Peña onte, é unha das máximas da migración, dos estudios migratorios: emigra quen pode, non quen quere. A miseria non permite emigrar. Os galegos, a emigración galega foi autofinanciada, case toda. Ese perverso sistema do minifundio que nos meteu en tantos problemas, neste caso facilitou a emigración masiva. Había con que pagar a pasaxe e había para onde volver. Vale? Por exemplo, esta viñeta de Castelao é bastante significativa. Ti xa debías ir pensando en emigrar ás Américas. Se tivese diñeiro para un pasaxe xa era rico. Un pouco a expectativa que había de chegar a América e xa está, xa era riqueza inmediata, non? Outro dato tamén que desmonta esa definición de miseria, de pobreza da emigración galega, é que a migración galega foi evolucionando da costa hacia o interior, de oeste a leste e de norte a sur. É dicir, primeiro emigraron, ou mellor dito, en último lugar emigraron as zonas máis empobrecidas, porque foron as últimas tamén a onde chegou a información. Bueno, a pesar de todo isto, destas aclaracións, digamos que o que perviveu no noso imaginario é esa mesma definición, non? De traxedia nacional, emigración como fracaso, emigración como drama, pero cal foi a percepción, ou cal era a percepción pública da emigración galega? Home, a magnitude do fenómeno, falábamos de máis de 2 millóns de persoas, pois desatou un movimento de marketing e de polémica pública tremendo entre emigracionistas e antimigracionistas. Quen eran os antimigracionistas? De onde sae esta definición? Pois, sobre todo, do galeguismo e dos movimentos de esquerdas, porque vían frustradas, digamos, a posibilidade da revolución. Aliviada a presión social, coa emigración, iso non iba a suceder, non? E íbanse perpetuar esas estruturas caciquís e tradicionais, pois sabe Dios por canto tempo, non? Imaxes que se deron para nesas políticas ou nesas polémicas públicas, esta tamén é coñecida, verdad? En Galiza non se pide nada, emígrase. Esta é, digamos, o icono da emigración que se vende nese momento. Vemos as datas, principios do 20. Había que suprimir a emigración. O que hai que suprimir é a necesidade de emigrar. Outra. Curros. Pola Unión, non? Ti solo Galicia Santa, ti que non activo señora, escrava ximes agora dos caciques baixo a planta. Véndote entre pena tanta, os teus bravos fillos que fan? En que pensan? Onde están que non coñen os fouciños e botándose aos camiños a redimirte non van, non? O que decíamos, esa revolución frustrada. A emigración de curros, Valentín Lamas Carvajal, igual, non? Que aquel... o rudo traballo feito, feridos polas máis fondas saudades, van morrendo ou ben morren da miseria en duro emprestado leito. É dicir, hai moitos exemplos. Incluso xa nos anos 60 se recupera este imaginario, se recupera esta idea de drama coa migración a Suiza, a Francia, non? Esa migración
que se promove desde o réxime. Temos, por exemplo, a Xesús Lorenzo Varela, centos, miles de galegos empuxados a emigrar, hoxe viven coas galiñas porque outra casa non hai. En París, Xenebra, Hamburgo, en ningunha capital, nun galiñeiro de Europa, Galicia, tes o teu lar. Bastante significativo, e xa non vamos a comentar o de Celso Emilio Ferreiro, porque creo que tamén é coñecido. A imaxe, como estades vendo, é clara, non? Bueno, os emigracionistas que promovían, pois decían que a única opción de modernizar Galicia era a través da emigración, non só polos cartos que chegaban, senón tamén polas ideas, non? Falaban antes do indiano. Obviamente o indiano se utilizou como acicate, é dicir, vender o éxito inmediato. As compañías navieiras pois tiñan os seus ganchos, os países receptores tamén tiñan oficinas en Europa que reclamaban pois a necesidade desa población. É dicir, había unha gran campaña de marketing, había un gran negocio ao redor da emigración, e as cadeas migratorias fixeron o resto. É dicir, o camiño estaba máis ben marcado. Vamos ao estereotipo desde os países de acollida. Tamén o comentou Carola antes. Desde América do Sur, que estaba en pleno crecemento, demandábase población pois para cubrir valeiros demográficos e tamén por necesidade de man de obra. Tamén se comentou que falábamos do caso de Urbano Feijóo, de galegos por escravos, e realmente foi así. Urbano Feijóo quixo, ou na súa idea estaba a levar 50.000 galegos a traballar as plantacións de azúcar, que eran del, claro. Sacou, me parece que 140.000 pesos que non devolveu. Nos 2 primeiros meses xa morreron máis de 300 galegos polas duras condicións de traballo. A migración galega en moitos casos foi migración de sustitución. En Argentina, por exemplo, dos italianos. En Cuba, como digo, dos escravos negros. A consideración social tamén do país receptor está tamén marcada por a definición do galego que chega. Chega un galego do agro, do rural, e métese nunha cidade enorme e ten que, digamos, reconvertirse ao sector terciario. O primeiro traballo máis fácil é que lle dera outro galego no mesmo oficio que xa tiñan os galegos, eran explotados por outros galegos durante un tempo nese negocio, facíase cunha parte do negocio, era moi común, e despois co negocio completo, ou montaban algo do mesmo ramo, pois no mesmo sitio, máis ou menos. E as ocupacións laborais vamos ver que tamén son fonte de moitos estereotipos alá. En Argentina, por exemplo, os galegos rexentan boliches, que son comercios, eran conductores de tranvía, estaban na sanidade, nas panaderías, tamén, hostelería, traballadores portuarios ou da construción do ferrocarril, de pouca cualificación. E no caso das mulleres, pois na súa maioría, é moi coñecida a imaxe da mucama galega, da neneira, que cuidaba dos nenos. En Cuba tamén eran bodegueiros, traballaban tamén na zafra e na pesca. E en Uruguai, fíxome moita gracia, eran canillitas, os repartidores de prensa. Monopolio total. Como foi recibida a emigración ali? Cal foi o seu impacto? Volvemos a falar de cifras. Me enseñaba antes Carola o Centro Galego da Habana. En 1920 tiña 64.000 socios. Ahora botade conta, só podían ser socios os homes, multiplicado por 3 ou 4 de grupo familiar. E a mí o que máis me impactou son os datos da Argentina. A Argentina duplicou a súa población en 25 anos. En 1869 tiña case 1.900.000 habitantes. En 1895 xa casi 4 millóns. En 1914 casi 8. Eu creo que se pode entender a reacción que tuvo a sociedade de acollida. É dicir, chegache un aluvión de xente e creanse unha serie de estereotipos e de reacción, lóxicamente. Non?
Que reacción hai, o cal é o máis común? Vamos a botar a vista tamén ao presente agora, a ver se vos sonan os argumentos que se esgrimían. A falta de integración. Decían que, claro, os galegos chegaron, asociáronse en grupos parroquiais, en grupos comarcais, digamos que trasladaron a sociabilidade galega a Argentina, o feito de estar nun sitio alleo que fai a reforzar a identidade cultural, con lo cual, claro, o que che dicen sempre é que non te integras. Iso é o que se está facendo agora tamén cos que teñen, non? Política de exaltación da identidade dos valores nacionais. Pois, no caso de Argentina, por exemplo, foi a época do Martín Fierro, non? A gran novela nacional de José Hernández, que exalta os valores do gauchismo, do gaucho argentino. E tamén eran acusados en moitos casos da conflictividade social, sobre todo desde o movemento obreiro, polas duras condicións de traballo. Isto provoca que, por exemplo, se promovan leis como leis de residencia, que eran leis selectivas entre o bo migrante e o mal migrante. Se te portabas mal, votávante. Iso é así. Coa crise do 29, os países americanos receptores de inmigración cortan o grifo. Non hai cartos, cando hai crise económica, como decíamos antes, é cando empezan os problemas, non? Hai políticas de migración moi restrictivas ou incluso peche de fronteiras. Bueno, falamos de como se acollían aló, pero despois da crise do 29, como digo, cortas o grifo e hai moitos retornos. Como se recibe o retornado? Bueno, volvemos a esa imaxe negativa, non? Castelao di, os que veñen morrer á terra moitas veces quedan no mar, ou tamén se fala do non retorno, non? Se os fillos estiveran aquí, morría contento. Tamén bastante significativas. A ver, como encaixaba o retornado na sociedade de orixe? Cal era a súa consideración social? Home, dificilmente, non? A min gustoume moito unha referencia de Rafael Dieste nos arquivos do Trasno que di 10 anos alá e voltou rico de penuria e de lembranzas. Bueno, podería resumir o resumo da experiencia de moitos galegos, porque falábamos da figura do indiano, pero que a figura do indiano foi minoritaria. Con máis de 2 millóns de persoas que se foron legalmente, indianos volveron poucos, é dicir, a incidencia que puderon ter foi mínima, pero creo, digamos, que un referente de éxito, e os que non chegaban a ese referente de éxito era considerado un fracaso. Eso é así, foi un pouco nocivo, en ese sentido, pois foi unha imaxe icónica moi utilizada, por eso pervive tanto no noso imaginario e parece que volveron máis dos que volveron, non? Esa imaxe potente que víamos onte nos de Santa Valla, non? O traxe branco, a pajilla, o reloj de ouro coa leontina, o aiga tamén, por supuesto. Queremos el coche mejor que aiga, pois el aiga, non? Claro, é así. Bueno, digamos que o fracaso, digamos que tamén é relativo, é como todo nesta vida, é dicir, había xente que migraba pois por un obxectivo concreto e volvía, e para ele as súas expectativas estaban cumplidas, e outros pois, que non volveron pensando que non acadaran esas expectativas de éxito ou o obxectivo polo que foran, e de feito tiñan medo a volver e que eso se lles reprochara, non? Eu teño experiencias familiares, como vos decía, pois meu abuelo forma parte dese grupo, e que tamén houve unha interpretación retranqueiras, que temos moita retranca por aquí, cando volvía sin nada, algúns dicían que lles caerá a maleta do barco. Bueno, pois o abuelo fiallega que eulle a maleta do barco. Ainda viña no barco con 5 pesos, e total, paos que lle quedaban, deulle o compañeiro de viaxe, porque tiña que ir máis longe que ele. Que total, para volver con 5 pesos xa mellor volver sin nada, non? Por exemplo, meu bisabuelo Francisco foi a Cuba por ganar para unha xugada de bois. Claro, para a xugada de bois volveus para a casa, os irmãos quedaron, quero dicir, cada un iba pois por uns obxectivos completos, non? Logo veremos que desde o franquismo tamén se recupera a figura do indiano, non?
o franquismo, o réxime promoveu a emigración nos anos 60 e interesáballes vender a experiencia como algo positivo, lóxicamente, e a figura do indiano ou do tío de América que estaba rico no cine español dese tempo pois é bastante recurrente tamén, non? Bueno, vamos falar dos estereotipos xa a fondo. Falamos, como dicen aquí en Argentina, del gallego, non? Que era gallego. Bueno, fomos maioría e a todo español que chegaba por Argentina ou por toda Latinoamérica chamábaselle gallego, cousa que non lle gustaba ao resto dos españois. Por qué? Porque era considerado un insulto. Era considerado un insulto, normalmente tiña unha consideración pexorativa, asociada a unha imaxe dunha persoa bruta, inculta, de poucas luces, non? Entonces, bueno, eso trouxo os seus problemas. Teño algunhas definicións de dicionarios de americanismos. Unha dice: en América, en general, la gente denomina gallegos y gachupines a los españoles, sobre todo a los de la clase inculta, al embarrilado, que dicen, por cuento de que muchos saltan ocultos en barriles porque emigran clandestinamente de España. E outra, esta vai dedicada aquí ao compañeiro Enrique: se dice del español cualquiera que sea el lugar de su nacimiento. Se suele hacer excepción de los vascongados, a los cuales no se les llama ni gallegos ni españoles, sino vascos. Claro. Y el sentido despectivo de clase inculta por el hecho de que la mayoría desempeñó funciones subalternas, como las de criados, sirvientes, domésticos, peones de almacén, etc. É dicir, a baixa consideración social dos oficios que desempeñaban, lóxicamente, afectaba a imaxe que se tiña deles. Vai vos sonando un pouquiño a argumentación, non? Esta realidade vai se ver reflectida, pois, eso, nas tiras cómicas, no cine, no teatro, na prensa, E en Argentina, por exemplo, os galegos tiñamos outras denominacións xa máis populares, como era o de farruco, fandiño, gaita, e pois as de yollego ou taiga, non? Que é, digamos, unha alteración dos grupos consonánticos polo idioma lunfardo, non? Bueno, o dialecto lunfardo cae na boca, non? Vamos a pasar a facer referencia precisamente a ese estereotipo dentro do teatro, dentro da publicidade, dentro das tiras cómicas, non? En Argentina foi moi popular o sainete crioulo, donde a inmigración era un tema recurrente e se recurría precisamente aos estereotipos de cada nacionalidade que chegaba ali. Os populares, o galego, o tano, o italiano e o ruso. Na trama son obxecto de burla polas súas dificultades co idioma. Por exemplo, no caso dos galegos, pois o uso de galeguismos, obviamente, a forma de abrir as vocais, non? O uso da geada e do seseo tamén, non? Semente. E repítese o estereotipo das ocupacións laborais. No caso do galego, como decíamos, almaceneiro, non? Ou servente. E, de feito, esténdese unha imaxe do comerciante galego como trampulleiro. Vender unha cousa por outra, o caso era ganar cartos, non? E, ademais, agarrar, non? Aforrador. E no cinema, ademais, transmítese unha imaxe, non? O plano do galego nunca ten pernas. Está detrás do mostrador. Non se despega dali. Entonces, bueno, a imaxe tamén está clara, non? Outras veces se mostra como un xan, non? Boa persona, pero sin luces. Outro obxecto de crítica tamén eran os galegos, digamos, os inmigrantes, que chegaban a ricos, pero que non eran aceptados por as elites sociais dali, non? Dice, por exemplo, gallega sirviente enriquecida, se dá aires de gran señora, pero enseguida se le olvida y vuelve a lo que fue. Como digo, esta imaxe, por exemplo, vaise perpetuar, estas pezas teatrais pasan á radio, non? E tamén se recrean en tiras cómicas, con lo cual isto vaise estendendo, vaise popularizando hasta os anos 60. Hasta fai nada, non? O mesmo esquema se repite pois no teatro bufo cubano. Neste caso, o galego está acompañado do negrito e da mulata. Entonces, bueno, o galleguiriri, que se decía, non?
Tamén era un personaxe lento de entendederas, e obxecto de burla pois pola chispa, non? Pola intelixencia do negrito listo, ou da mulata, non? En Cuba foron moi coñecidos na televisión Chicharito e Sopeira, non? Chicharito era o negrito listo, non? E Sopeira era o galego. Xa a propia caracterización pois era un contrapunto, non? Chicharito era descendente de escravos, alto, delgado, ben vestido, non? Pillaban a chispa criolla, non? E pouco amigo do traballo, algo folgazán, non? En cambio, o galego, pois nada, baixo, gordo, malamañao, si se dice nosotros godallo, non? Sería. E tamén, bueno, iso pouco intelixente, era víctima das tropelías do outro. Esta parexa foi moi popular, fixeron películas, facían crítica social realmente dos dous grupos maioritarios que había na illa. A ver, estes estereotipos foron obviamente nocivos para a colectividade galega porque impedía a integración. É así de sinxelo, non? E de feito moitos intentaban ocultar que eran galegos por vergoña, porque iso lles daba problemas. E outros, pois bueno, intentando integrarse, as ansias de integración ou de participar da vida argentina ou cubana, facía que asistiran a estes espectáculos e facían por rir as gracias. Agora xa non nos dá tanta risa. Hai que pensar un pouco que o humor ten unha liña moi fina, non? A colectividade galega na Argentina, por exemplo, fixo público o seu desgusto, non? Polos seus propios medios de difusión. O Centro Galego de Bos Aires chega a publicar na súa revista a súa preocupación polo alcance destas campañas de desprestixio. Por exemplo, en 1937 di: «Es necesario hacer comprender que los gallegos no somos ni mejores ni peores que los demás. Son con vicios y con virtudes exactísimamente igual que el resto de los mortales. Y mientras esto no se acaba de entender, continuaremos haciendo lo que hicimos en esta ocasión, poner los puntos sobre las íes». Tamén se desenvolveron campañas públicas de enaltecemento do orgullo de ser galego, non? De feito, as sociedades galegas nos seus estatutos poñían especificamente a obriga de promover o benestar da colectividade galega e saír en defensa do seu bo nome se for necesario. Logo existía unha necesidade, non? Se pode deducir. Esta imaxe do galego ignorante fai tamén tomar conciencia da necesidade da educación. Estamos rodeados, non? Esas escolas, non? Que promoveron desde as sociedades de instrucción para hacer que los gallegos dejáramos de formar parte de una interminable caravana de ignorantes y haciendo ver a los extraños que servimos para algo más que para bestias de carga. Bueno, ahora vou vos dar unha sorpresa. Parece, se pensades nunha tira cómica progresista, ou polo menos non sospeitosa de ser conservadora, quen diríades? Mafalda. Manolito Goreiro, amigo de Mafalda, cumple cos estereotipos que xa dixemos antes: galego, cabezón, mandíbula cuadrada, peine cepillo, pelo cepillo, era fillo dun almaceneiro galego, don Manolo, Manolito traballaba, axudáballe a seu pai, non? Aparece coa libretita sempre, non? E o lápiz das contas da tenda, e os amigos burlábanse moito del porque sempre estaba facendo publicidade, non? Dos produtos e de lo bueno que era lo que vendía don Manolo, e ademais era o que menos luces tiña, pois, ou menos visto da pandilla de Mafalda, non? De feito, Susanita chamáballe bruto continuamente. É unha... Se queredes vamos ver algunhas viñetas. ¿A vos te parece bien que la gente deje el país para trabajar en el extranjero? Por supuesto. ¿Acaso cuando mi papá vino aquí no dejó su patria por un país extranjero? Pero sos tonto, este no es un país extranjero. Hay gente tonta, ¿no? Terminé el reparto de todos los pedidos, papá.
Ya, sí, que me saliste bueno, condenado. Ven un poco con tu padre. Anda, sabandija, ve a jugar por ahí que te lo has ganado. Manolito, ¿qué te pasó? Nada, un round de cariño con mi papá. Bueno, xa vedes que tanto pai como fillo son a mesma imaxe, pero con anos de diferencia, non? Bueno, tamén se considera Manolito como un neno maltratado, non? A zapatilla andaba volando, facíanlle traballar, quero dicir, algo que non facían os demás nenos da pandilla, non? O que decíamos do estereotipo de comerciante trampulleiro, non? Los diarios están llenos de malas noticias y nadie los devuelve por eso. La vida está llena de cosas malas y todos las aceptan. Y usted pretende devolver un simple salamín porque está malo el relleno. Vamos, señora, ¿no? A ver, otro por aquí. ¿No te parece que mucha gente compra porquerías nada más porque se las venden por televisión? Y si a veces los avisos de la televisión venden como buenas cosas, en fin. Esto no lo puedo ver, que engañan a la gente sí que no lo puedo ver. Venga, señora, a comprar ao almacén de don Manolo. Le dice, hola Manolito, dame medio kilo de orejones, pero que sean buenos, ¿eh? Claro, el dille Manolito a Mafalda, ¿no? Tendrás que taparte los ojos, Mafalda. Nadie vale por lo que tiene, sino por lo que es. Vamos, si el que no tiene ni siquiera es. Tamén bastante significativo, non? E esta xa é a definición propia da personaxe de Manolito. Redacción de la escuela. Composición sobre la primavera. La primavera agarra y empieza el 21 de septiembre y se termina cuando todos empiezan con las compras de Navidad y Año Nuevo. Las plantas les salen hojas y muchas flores y la gente ya pide más Coca-Cola y Pepsi y de las otras bebidas y cerveza y jamón también. Los negocios cierran más tarde porque ya no es tan oscuro, tan temprano como el invierno, que a las 7:30 ya no se vende nada y en cambio la primavera es mejor estación, así que todos andamos mucho más contentos con la primavera, con la llegada de ella. Bueno, xa vedes ao final a maestra desesperada porque xa non pode máis co cativo, non? Bueno, poderían ser máis, pero parte que non temos moito tempo, non? Esta me gusta especialmente porque di, «Ei Manolito, ¿qué pasa? Pasa que no tengo millones de pesos, eso pasa. Bueno, ya los vas a tener. ¿Acaso no estás seguro de que algún día los vas a tener? Sí, claro que los voy a tener. Pero todos los intereses que me estoy perdiendo de ganar sobre los millones que no tengo ahora, ¿quién me los va a dar?» Claro, el que quería ser propietario dunha cadena de supermercados como a Rockefeller, pois estaba lonxe de conseguilo, non? Que pasa con las gallegas? Bueno, aquí temos o estereotipo máis coñecido por toda a América Latina, que foi o de Cándida, non? Un personaxe de cinema interpretado pola actriz argentina Nini Marshall. As criadas galegas tiñan grande aceptación na Argentina, as mucamas, non? E o cliché era o dunha rapaza nova que entraba a traballar interna nunha casa, unha moza inocente e inxenua, tampouco non moi lista, non? E que tiña, digamos, unha lixeireza no comportamento sexual. De aí sale a figura do primo, non? O primo era ese gallego, outro gallego, que non era parente, pero que se relacionaba, non? É un pouco o xogo ese da picardía, non? Cándida, pois foi unha personaxe, como digo, moi coñecida, fixeronse hasta 10 películas entre 1937 e 1964. Naceu nun programa de radio e xa despois se pasou a cinema. Neste caso tamén as agrupacións galegas deixaron patente o seu desgusto. Chegou a solicitar formalmente a suspensión dun programa de radio coa intervención deste personaxe de Nini Marshall. Vou a poñer a ver se un cachiño. Bueno, a personaxe xa veredes caracterizada total.
Esta sería a chegada a Boca ao Porto de Bos Aires. ¿Pero qué hace usted ahí plantar? ¿No piensa revisar su documentación? Es una gaita. Sus documentos. Así que usted se llama... Cándida Loureiro Ramallada. Loureiro por parte de mi padre, Ramallada... ¿Cuántos años tiene? Me parece que voy por los... Ahí en el papel lo dice. ¿De dónde viene? De Donoso de Enriba, que viene a quedar pasando la ría a junto al muelle de pescadores, cerca de Canjar de Loureiro, que está acostado de... Está bien, está bien. Pasando la casa del tío Antón, no se la cuenta, de las con la cabra. Enfrente a la ferrería de la tía Presentación, mismamente allí está mi casa, ¿sabe cuál le digo? Ajá. ¿Y qué viene a hacer al país? Yo, a ganar 40 pesos, casa y comida. Nada más. Salir a los domingos, Bueno, sí. está bien. Pase el reconocimiento médico. ¿Qué rayos quieren con los rollos? Eu creo que o que vades a ver agora é imaxe que tiveron moitos galegos ao chegar a Bos Aires. Virgen Santísima, qué grande parece. Sí, non? Isto foi cando chegou e agora vou poñer outro. A continuación les haremos escuchar la voz del aspirante Cando número era 9. xa unha señora acomodada, estaba El casada, número 9. tiña unha pensión e chegou unha cantante a súa pensión tiña celos dela, non? Entón foi ao programa de radio a cantarlle unha canción ao marido, supónse. El número 9. Justo de hacer perder el tiempo. Vas a hacer bien. Señora, señor, ¿por qué no oler bien? Si es tan fácil. Con usar los productos Huele Tú, esparcirá usted grato aroma. El número 9. Ay, a este paso no saliremos ni mañana. Ninguno tiene el número 9. Ay, el número 9. Es que no tenía regla, se lo tomé por usted. ¿Conoce usted la importancia de oler bien? Hay aromas que ofenden y aromas que conquistan. Y por fin está aquí el número 9. ¿En qué tono? ¿Eh? ¿Qué tono es el suyo? Ah, malucho. Llega hasta la, ¿Hasta la? hasta acá. Si llega hasta acá. Sí, señor, ya voy. Y ahora con ustedes el número 9, pero antes, no lo olviden, usen los productos Huele Tú. Yo los uso y qué bien huelo. Ahí están con los nervios más parados. Van a escuchar ustedes la canción titulada La paloma mensajera. en un arreglo de su intérprete. Eso, la palomita blanca esterilizada. La paloma blanca estilizada. Acompaña el maestro Alberto Volven a Sola. sair os confusións co idioma, non? Era así.
será esa mula? Un valor nuevo. Ya sabes, ¿no? ¿Quién será esa mula? Ay, agarraste muy arriba. Ay, agarraste muy abajo. Agarra por la metambre de Dios. Bueno, vamos a deixar aquí. Sí. Encontrades moitos exemplos. Outra mucama coñecida na Argentina, a primeira gran personaxe do xornalismo en Argentina, da tira cómica, foi Ramona, que era algo parecido a Cándida, pero xa en versión papel, e o estereotipo tamén está claramente definido, non? Físicamente, pois, bueno, a ver, espeluxada a muller, non tiña moito sentido da estética, cabezona, cella de lado a lado, non? Digamos que a depilación non a usaba demasiado, non? Era vasta, era deslenguada, insultantemente franca, non entendía os dobles sentidos e metíase en multitude de problemas, igual que a Cándida salía pois pola boa fe, basicamente. Aquí te sale unha tira, non? Venga a ver, Ramona, la nueva cama ropero, ¿ve? Dice, yo no podría dormir encerrada ahí dentro, ¿no? O que decíamos, que era insultantemente franca, ¿no? Qué buena moza que es su prima, sí, muy agradable, qué suerte que no se parece nada a usted, ¿no? Aquí tedes outra. La mucama de al lado me contó que su patrón se hizo rico fabricando peines. ¿Y usted sabe cómo hice yo mi fortuna? Sí, señor, pero no tenga miedo que no se lo diré a nadie. ¿Qué es la vida? Volvemos, mira, encontramos aquí o personaxe dos primos, ¿no? ¿Qué es de la vida de sus dos primos, Ramona? ¿Has sabido algo de ellos? Sí, señora, uno se casó y el otro está bien, ¿no? Mi tío Ramón en un circo se metió en una jaula donde había 4 leones. Me imagino cómo habrán aplaudido al salir. Pues no salió. ¿No? Claro, bueno, cada uno. ¿No? E aquí sí que aparece outra vez o primo galego, xa vedes, pelo, cepillo, cabezón, unicejo, vamos, lo más bonito del mundo. Por lo que me contás, a tu patrona le gusta mucho cantar. No creas, lo hace únicamente cuando hay visitas. ¿Para qué? E debe ser para que se vayan pronto, ¿no? Bueno, xa pasando o momento da risa, quería falar da situación da muller en Cuba que merece un tratamento á parte. Antes saía o importante labor que fixo o Centro Galego en Cuba, pero o Centro Galego en Cuba pois era masculino, como casi todas as sociedades galegas en Cuba. A principios de século, moitas mulleres soas emigraron hacia Cuba, hacia a illa, buscando pois tamén un futuro mellor. Eran moi demandadas no servizo doméstico, como tabaqueiras ou como cociñeiras. A verdade é que encontraban rápido traballo. E iso provocou unha reacción entre a colectividade galega que estaba en Cuba. Houbo verdadeiras campañas para impedir que as mulleres viñeran a Cuba como emigradas. Non podían acceder ao Centro Galego e non podían recibir ningún tipo de asistencia ni no Centro Galego, asistencia sanitaria, ni no Centro Galego ni nas sociedades de socorros mutuos. Cando chega a crise cubana dos anos 20, quedan sen emprego e totalmente na indixencia e pasan a formar parte ou a ter que solicitar servizo, bueno, a atención da caridade pública. Esta situación de precariedade entre as mulleres o que as fai é, digamos, presas fáciles das redes de prostitución. E, de feito, había un gran negocio establecido entre Galicia e Cuba. A trata de brancas era unha realidade, xestionaban as gallegos. Aquí a figura do primo era moito máis grave, era un proxeneta, era unha persoa que facía viaxes a Galicia, embaucaba as mulleres, prometíalles matrimonio e un traballo en Cuba e despois entraban a formar parte de redes de prostitución. A ver, isto, como poderedes imaginar, suscitou unha gran polémica, comentouse moitísimo e por extensión calificábase, pois eso, de prostitutas a todas as criadas ou serventes galegas en Cuba.
A opinión pública cubana, pois, como digo, a idea que tiña das mulleres galegas era bastante pobre. Houve un estalido importante, coñecido, como foi unha representación que houve no Teatro Albizu, en Cuba. Representabas unha opereta que se chamaba Aires Nacionales, que xogaba cos estereotipos dos españois na illa. Ali as galegas recibiron un trato especialmente degradante, o que fixo que o público galego que había no teatro naquele momento se levantaran voces e incluso expulsaron os actores da escena. Este feito provocou posiblemente o estalido máis amplo de solidaridade galega que houve na illa de Cuba nese momento. Todas as sociedades, o centro galego, independientemente da súa ideoloxía, xuntáronse para proclamar públicos o seu disgusto. E iso foi, nese momento, quizáis, algúns dicen que puido haber sido o detonante do regionalismo unhos anos antes do que realmente foi, non? Pero vamos, que foi unha indignación bastante coñecida dentro da colectividade galega. Para rematar, gustaríame falar do cinema de emigración. En Galicia non se entende o cine sin emigración. O cine en Galicia desenvólvase como cine de correspondencia. Esas cartas que antes chegaban, esas fotografías que mandaban antes os migrantes, entre os anos 20 e 30 convírtense en películas. Faise en cinema de correspondencia. Os galegos de alá mandaban reportaxes do ben que lles iba, pero que, aínda índolles tan ben, mantiñen as súas tradicións e a súa identidade no estranxeiro, no país de destino. E os daqui mandaban esas imaxes de todo sigue igual, seguimos tendo as mesmas tradicións e estamos agardando a que volvades. A imaxe sempre foi importante. Se vedes esas películas de cine recuperado, vedes, por exemplo, que as imaxes que van de Galicia para lá, vedes a xente traballando na terra cos mellores ganas, roupa impolutamente blanca. A ver, iso é imposible. É dicir, eran grabacións lóxicamente orquestadas para parecer bonito. Era unha ficción, se queredes, endulzada do que era a realidade e a emigración, non? José Gil desde Galicia e Elixio González desde Bos Aires facían esas películas e esas películas cruzaban o charco, non? O tema da emigración no cine galego é recurrente e a min gústame sempre mencionar as películas de Chano Piñeiro. Por favor, se tedes un momento, tedes que ver a curta, que son 15 minutos, de Mama Asunción, que é a representación do fracaso, digamos, da sociedade de recepción, de cando unha muller que está esperando carta do seu fillo en México, vai todos os días a correos, non lle chega a carta, e o día que lle chega a carta é para recibir a herencia e dicir que o fillo morreu. Cando chegan os cartos, pois, bueno, podedes imaginar a reacción da xente, ela queimos, e a xente do povo está intentando impedilo, non? É que realmente non podo, eu personalmente, sempre que a veixo, me suscita sempre a mesma emoción, non? E depois, digamos, a longametraxe Sempre Xonxa, que tamén é do ano, bueno, máis ou menos dos anos 80. E gustaríame rematar con outra película que foi de Octavio Gómez, Gallego, feita no ano 88, e responde, digamos, a esa política que se retoma nos anos 80 de blanqueamento da realidade migratoria galega. Unha película que narra o típico proceso do estereotipo do que se vai con 15 anos, traballa moito, vai pa Cuba, faise rico e retorna despois á súa terra. Esta película está baseada nunha obra referente na literatura cubana, que tamén é gallego, de Miguel Barnet. Gustaríame rematar con un fragmento que creo que, bueno, a mí personalmente me emociona bastante, e di o seguinte: ningún gallego que sepa yo ha olvidado Galicia, aunque no lo haya vuelto a ver más. Ningún gallego ha olvidado su lengua completamente. Yo, que vine a los 16 años, como ya dije, puedo hablar en gallego como el primer día que llegué a Puerto. La lengua está pegada al cerebro desde que la oye uno de los abuelos y los padres. La mayoría de las veces, cuando yo hablo para adentro, me digo las cosas en gallego, las siento más. Sobre todo si tengo que pensar mal de alguien o cagarme en su madre. El gallego que ha olvidado su lengua es un mal agradecido y un traidor. Yo tengo en mis oídos todavía las historias de mi abuelo en puro gallego, con cantos y todo.
así las conservo en mi memoria. Bueno, pois de iso se trata, de memoria, non? Porque se a raíz é rexa, a planta non morre, non? Quería acabar con esta viñeta ou con esta escena, esta foto, porque este é o meu legado. A que vedes aí, a pequeniña, é a miña bisaboa, a nena que está no colo, con seu irmão e seus pais en Cuba, a principios do século XX. Así que, bueno, gracias pola atención. Espero que, como digo, isto sirva como referente para pensar que os que veñen agora tiñan as mesmas motivacións que tiñamos antes e estánse atopando coas mesmas dificultades. Así que, simplemente, eu creo que hai que ter un pouco de conciencia, de memoria colectiva e pensar que non hai que facerlle aos demais o que nos fixeron a nós ou que non nos gustaría que nos fixeran a nós, e nada máis, non? Na diversidade está o futuro, e nada máis. Bueno, moitas gracias.